O Campus Auga, o proxecto de especialización do campus de Ourense, acreditado pola Xunta de Galicia, ten convocada a 7ª edición dos seus premios de investigación, transferencia e divulgación científica. Con esta iniciativa búscase recoñecer e estimular os esforzos do persoal investigador da Universidade de Vigo, que contribúe a desenvolver a singularización do campus. A convocatoria está destinada a premiar accións destacadas do persoal docente e investigador, tamén do estudantado da UVigo no ámbito de investigación, transferencia e divulgación científica que contribúan a situar e consolidar o campus de Ourense como un referente internacional en alimentación funcional, agricultura e medio ambiente e xestión da auga. O obxectivo é contribuir con eles a mellorar a proxección investigadora e social do campus como a un campus líder nestas temáticas. A dotación económica dos galardóns, que ascende ata un máximo de 12.000 euros, faise o abeiro do convenio de colaboración asignado pola Universidade de Vigo coa Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional.